Primeiros goles da Copa Deputación 2019-2020. A segunda edición da Copa de Fútbol Sala arrincou este pasado fin de semana coa roldas previas, celebradas en 5 sedes e que terán a súa continuidade a próxima fin de semana cos cuartos de final, tanto na categoría masculina como na feminina. O balón tamén botou a rodar na 37ª Copa Deputación de Fútbol. Os primeiros en saltar ao verde foron os 14 equipos de Primeira Autonómica, que xogarán de novo o 29 de decembro, data na que entrarán en liza os equipos de preferente. Na segunda e a terceira autonómica, preto de 50 equipos, tamén abrirán o cadro da Copa este vindeiro fin de semana. Copas que respiran emoción e que percorrerán a nosa provincia ao longo da tempada na procura duns novos vencedores.